Máis de 1000 kilos de percebe. Esta é a previsión que manexa a Confraría de Pescadores da Guiño para a festa que terá lugar o sábado día 23. Habilitarase unha carpa na explanada portuaria onde os asistentes poderán degustar, ademais do percebe, produto estrela, cachelos e empanada. A ración de aproximadamente 350 gramos terá un custo de 14 euros e virá acompañada dun agasallo conmemorativo. Vai ser un plato que vai ser máis ou menos serigrafiado do que é da festa do percebe da Guiño, da 20 festa do percebe. Neste caso, pois, vai a ir cheo de percebe, máis ou menos contamos cunha ración entre 300 e 350 gramos de percebe, de maneira que vai a cheo, axudará tamén un pouquiño cos cachelos, como é tradicional, e un trozo de pan. Despois, a parte, tamén temos que falar de que teremos a empanada, como tamén é tradicional. A empanada será variada, será de carne, peixe, neste caso atún e tamén algo de bacalao. Os platos serán abundantes, como máis ou menos estamos acostumbrados a ver na festa cando nos a levamos. Bueno, para axudar a infraestructura, pois temos previsto tamén unha empresa que máis ou menos nos vai axudar un pouco no aspecto de levar o que é o tema de carpas e de un pouco de persoal cualificado. Coa celebración desta 20ª edición retomase unha festa que o ano pasado sufriu un parón por mor do enfrontamento aberto entre as confrarías da Guiño e Ribeira pola explotación do Banco do Carreiro. Superado o conflito, a festa celebrarase con total normalidade, co obxectivo de seguir a promocionar o principal recurso do pósito aguiñense. Eu doulle a noraboa á cofradía, a presidencia da cofradía, por volver a retomar esta festa que o ano pasado quedou aí como un pouquiño aparcada, cousa que a min realmente non me pareceu moi ben, pero, quedando xa estas distancias atrás, pois espero que acuda moita xente como leva acudindo todos estes anos. Na próxima semana farase público o nome do Percebeiro de Honra, unha distinción que pretende recoñecer o labor dos profesionais deste difícil e arriscado oficio. Que nos comprometimos foi a seguir tamén con un acto que eu creo que era emotivo e ademais tamén importante para o que é a festa e para o reconocimiento por parte da xente, daqueles que habían contribuído ao ensaltamento ben da festa ou da propia cofradía, pois continuaremos co que é o Percebeiro de Honra. Ademais da degustación que dará comezo a mediodía, a festa contará coa animación de grupos de gaitas e pandereteiras durante toda a xornada.